O Executivo rianxeiro está a concluir os traballos de redacción do prego de condicións para a compra do Pazo de Rianxiño. O obxectivo é poder levalo ao pleno antes de que remate o mes, ratificando así o compromiso da adquisición do inmoble mediante a solicitude dun crédito, pero o seu pago con carácter plurianual. É un prego que ten que ir a pleno, por canto estamos falando dunha cantidade importante e un compromiso plurianual de pago que é necesario levar a pleno para a súa aprobación. Nos últimos tempos presidiu sempre o consenso, a compra é algo que é estratégico para o Concello, estamos de acordo todos os grupos políticos e chega o momento, estamos xa digamos no momento final onde ese compromiso de adquisición hai que facelo efectivo. Rematábanos en xuño, tiñamos dous pequenos momentos entre abril e xuño para pagalo, non queremos chegar a tanto, queremos que canto antes se proceda ao pago e a adquisición xa para, como ben patrimonial do Pazo de Rianxiño para albergar ese centro de día que queremos lanzar ali. Paralelamente, o Concello xa iniciou o estudo sobre a acomodación dos espazos e as distintas posibilidades que ofrece o Pazo, que ademais de centro de día, podería albergar outros servizos. Está tamén traballando un arquitecto na acomodación dos espazos, vendo as diferentes posibilidades que pode ter o Pazo de Rianxiño. En principio, o centro de día estamos buscando a ver se pode asumir algún outro servizo tamén social ou municipal, mas evidentemente o Pazo ten como destino o centro de día e pretendemos que sexa un ben patrimonial daqui a pouco. O proxecto conta cun amplo consenso entre todos os grupos da corporación, polo que o Goberno confía en materializar a compra do Pazo o antes posible.